Así de radiante lucía o xerente de Frouma Atlantic Boot, Fran Millán, co Premio de Artesanía de Galicia 2023 na súa categoría principal, concedido recentemente pola Xunta. Esta mañá tiña ademais unha visita especial ao seu taller, situado no polígono de Xarás, a do alcalde Luís Pérez Barral e da concelleira de Cultura, Antía Alberte. Os dous quixeron coñecer un pouco máis do seu proxecto empresarial, baseado no deseño, a calidade e a sostenibilidade, xa que a totalidade dos mobles que fabrican a súa carpintería están realizados con madeira procedente das bateas. Frouma arrancou a principios deste ano 2023. Eu son carpinteiro de toda a vida, o que pasa que, durante os últimos 6 anos ou así, antes de quedarme aquí, pois estuve traballando para as empresas máis importantes do mundo de banistería por todo o mundo, non? E despois o que quería quedarme aquí, establecerme en Ribeira, e quería facer algo un poquinho diferente. Non sei, quería un proxecto que tuvera valores, non? A máis do rendimento económico, que tuvera esencia, que tuvera algo máis. Entón, investigando un pouquiño, eu sabía que a madeira de batea sí que se usaba residualmente para algún porche, algo exterior, pero dunha maneira moi residual. Pois dándolle unha volta, pois ocorreuseme incorporar un poquinho de deseño con esta madeira e pois traballar, facer as pezas todas con madeira de batea. Agarda que o premio concedido pola Xunta sexa o espaldarazo definitivo ao seu proxecto empresarial e axude a darlle visibilidade, xa que ten postas nel moitas esperanzas. Pois eu espero que sí, que estes premios, pois tamén axuden, non? Ao final, sobre todo a visibilidade. A visibilidade creo que é importante porque hoxe en día, inda que por unha parte é triste, se non enseñas o que faz non existes. O sea, estamos nun mundo que sabemos que ahora mismo é así. O alcalde aproveitou a visita para felicitalo polo premio que ven de recibir por parte da Xunta e agradecerlle a aposta que fixo por Ribeira para poder desenvolver o seu proxecto empresarial. Dende o Concello de Ribeira estamos moi contentos e queremos darlle tamén as grazas a Fran por querer apostar por Ribeira. Podía ter feito o seu taller e o seu proxecto económico noutro municipio, pero decidiu apostar polas súas raíces, apostar por Ribeira, e iso creo que como goberno local temoslle que dar as grazas e que o seu exemplo cunda para que moitas máis empresas tamén veñan a Ribeira a facer os seus traballos, non? E a crear tamén sinerxías positivas e emprego no noso municipio. O rexedor tamén anunciou que intentará colaborar na medida do posible co taller, encargándolle traballos para as dependencias municipais, nunha clara aposta polo local.